acompañado polo presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, e xunto coa alcaldesa María Lago e o patrón maior Daniel Formoso, o conselleiro do Mar Alfonso Villares anunciaba diversos investimentos en infraestructuras portuarias na localidade por un importe de máis de 800.000 euros. A primeira das actuacións proxectadas será a reconstrución dun tramo de Peirao na dársena interior do Porto Muradán, a outra a mellora da rampla do Porto de Esteiro. Segundo explicou o propio titular de Mar, os dous proxectos serán executados ao longo da presente anualidade. Facer unhas obras de remodelación en este porto interior de Muros, un total de 360.000 euros que se van a invertir en esta actuación, obra que xa está licitada e que pensemos, unha vez que esteña xa adjudicada, que se poida realizar xa en este próximo ano. O plazo máximo de execución son 6 meses. Tamén en Esteiro vamos facer outra actuación, a rampla en este caso tamén para o sector da cofradía, unha inversión de 160.000 euros, tamén outro proxecto que non está licitado, pero vai se licitar en próximos días e tamén que pensamos ejecutar en próximos anos. Tanto a confraría como o Concello agradeceron o investimento, xa que virá a dar resposta a vellas demandas. Estamos falando de dúas obras moi necesarias. A rampa de Esteiro leva décadas de demanda, polo que benvida sexa por fin, xa que era unha reclamación moi importante por parte de distintos sectores relacionados co entorno do mar, e así como as melloras para a integridade deste Peirao no que estamos agora mesmo, que resulta tamén tan importante. Agradecerlle á Consellería, por suposto, e a Puertos, todo o que se faga no Concello todo é bo, e máis por o sector do mar, o da rampla de Esteiro, como ben viñamos dicindo, é algo que levamos moitos anos dicindo, porque o necesitamos. Moitas veces houve caídas ali cando se descarga o marisco, é algo que vimos demandando desde hai tempo. Entonces, pues bueno, esperemos que esta vez sea de verdad. Nesto xa sabemos que o mantenimiento, como o que está pasando aquí, pues hai cousas que se van deixando, que é o que pasa moitas veces, e depois pasan cousas por non ter o mantenimiento a tempo. Durante a visita a Muros, o conselleiro tamén anunciou o inicio das obras de sustitución das luminarias portuarias por outras máis modernas de tecnoloxía LED e con control telemático, nas que se investirán uns 233.000 euros.